Moi boa xente, hoxe vimos a falar sobre o SAF, Servizo de Axuda no Fogar. É un programa básico nos servizos sociais comunitarios. Falamos dun servizo de proximidade, é dicir, procura a atención na contorna habitual da persoa, tratando de apoiar ou suplir, en certa medida, a falta de autonomía dunha persoa, e reforzar a atención que lle ven prestando á súa familia dun xeito máis extenso. Este servizo vai dirixido a familias ou persoas que presenten disfuncións susceptibles de mellora, persoas maiores con certo nivel de dependencia e persoas con discapacidades ás que a axuda no fogar lles poida favorecer na súa autonomía. Pero que está a acontecer con este servizo no noso concello? Pois que está privatizado, é dicir, que o concello paga a unha empresa para que leve a cabo este servizo. A consecuencia disto, as traballadoras denuncian as condicións de precariedade nas que traballan. Ademais, esta empresa non cubre con toda a demanda que a nosa vila precisa. En conclusión, podemos afirmar que esta empresa está beneficiándose e sacando lucro a costa das traballadoras e das persoas que o precisan. Aquí vai a nosa intervención no pleno. O servizo do SAF é un servizo que coloca a vida e os cuidados no centro. Seguramente unha das políticas feministas máis interesantes que ten que aplicar este concello por dous motivos. Primeiro, porque os cuidados no ámbito da vida privada recaen maioritariamente nas mulleres, e segundo, porque as traballadoras deste servizo son na súa totalidade mulleres. As casi 50 traballadoras que temos neste servizo na empresa privada teñen unhas condicións moi precarias. A realidade é que as empresas privadas están dando un servizo que deixan en lista de espera a máis de 150 persoas. Persoas, na maioría dos casos, que son persoas maiores, que seguramente algunhas van a morrer sin recibir esta prestación. E isto é a profundidade. Os servizos sociais falan de coidar, e os coidados non poden estar en mans de empresas privadas. Os coidados teñen que ser decididos polas persoas que estamos aquí, polas políticas, polos políticos, para colocar a vida no centro. Evidentemente, os concellos teñen que asumir competencias, Vanessa, claro que sí. Pero que pasa, as empresas son máis listas, ou que? Son máis listas as empresas que os concellos? Porque nos vai a sair máis caro o servizo se está no concello que se está nas empresas. Se nos vai a sair máis caro porque as traballadoras obtenen máis dereitos, pois non pasa nada, que os dereitos hai que pagalos, evidentemente. Para combater a dereita, para parar a dereita, hai que dotar as clases traballadoras, a veciñanza, de dereitos. Estas traballadoras están cobrando de media 16.000 euros ao ano. Analicemos, reflexionemos se é un salario digno para o traballo que fan. Viven a precariedade absoluta e viven a doble precariedade, a precariedade de clase traballadora e a precariedade de condición de muller. E esa realidade, que os traballos feminizados cobran menos, as empresas non son tontas. Por lo tanto, se as empresas gañan cartos con isto, é a costa de algo. Ou a costa do servizo ou a costa das traballadoras. En este caso, a costa das dúas cousas. A pesar de que o resto de partidos, cando están na oposición, queren municipalizar este servizo, logo non o fan. Deste xeito, a subrogación do contrato amplíese un ano máis. É dicir, a empresa continuará un ano máis lucrándose a costa das traballadoras e do tempo que lle queda ás persoas que precisan este servizo.